A Festa da Ameixa continúa a deixar ríos de tinta sobre o seu 25º aniversario. Os partidos da oposición en Vilagarcía, a excepción do BNG, presentarán unha moción de urxencia de cara a garantir a celebración da mesma, xa que consideran que o consistorio debería garantir a seguridade do evento. Nos tiñamos previsto facer unha reunión que así se lle pideu a tres bandas por petición e a proposta do que é dos grupos, dos portavoces dos grupos da oposición, co fin de suavizar as relacións e de que a postura do alcalde pois se reconsiderara, pero non foi posible e entonces este tipo de boicoteo desde o Concello polo alcalde, vamos, non é de recibo, e ante esta actitude non nos queda outra. Sempre quixemos ter unha actitude constructiva onde non houbera pois este circo mediático que para nós é bochornoso. É lamentable, esta non é a promoción que lle queremos dar á Festa da Ameixa, por suposto, pero tampouco non nos vamos a deixar avasallar sin loitar, porque a dignidade non ten precio. Outro escollo ao que deben facer fronte dende Carril é a negativa de Costas a que se celebre a actuación da París de Noia na praia. Costas me manifestou a través da súa jefa do servicio que non había ningún inconveniente en que se fixera porque era algo puntual, que non iba a ser habitual e bueno, dou o seu visto bo en principio. De feito, eu sei que tiñan o permiso xa preparado, listo e firmado para enviárnolo, pero ante a visita do alcalde, pois, e tal e como lle puxo as cousas tan negras, pois o alcalde, a xefa de Costas decideu non dar o permiso, claro, en contra da opinión do alcalde. Unha decisión que pilla por sorpresa aos organizadores que tiñan unha primeira aprobación verbal. Vamos a ver, isto foi programado desde principios de ano. A orquesta estaba contratada desde principios de ano. Hai un problema para ubicala en calquer outro sitio. É o mellor escenario e para nós ten un obxectivo fundamental. Non é facer unha verbena porque queremos bailar, ni moitísimo menos. Nós o que queremos en realidade é promocionar o noso entorno. Date conta que na playa Compostela, ali onde se pretende facer é o entorno dos parques de cultivo, calle de Cortegada ao fondo. O escenario é precioso, non hai outro máis bonito en Vilagarcía. E para nós é unha ferramenta promocional, é un instrumento onde logo queremos facer gravalo e darlle a conocer pois ao mundo onde están ubicados os parques de cultivo onde se cultivan as mellores semeixas de Carril. Villanueva admite que non hai outro emprazamento para colocar a orquestra ese día, xa que o peirao de Carril estará ocupado pola carpa da celebración gastronómica. Sexa como sexa, o que está claro é que aínda haberá que esperar uns días para coñecer cal será o desenlace desta polémica.